O Sexto Festival, Outros Países, Outras Músicas, vai a ter lugar este sábado no Templo da Veracruz con tres corais participantes. Hoxe era presentado no Concello do Carballiño esta sexta edición do festival coa presenza do Concelleiro de Cultura Diego Fernández e o presidente do Coro de Cámara Música Viva Antonio Rei. A moitas partes do mundo a través da música que dende logo pois vai ser un concerto moi enriquecedor, como a sempre vai ter moitísima calidade porque a escolla dos grupos que veñan a acompañar o Coro de Cámara Música Viva sempre se fai pois dunha forma pois moi sensible, moi sutil e dende logo pois que sempre é un placer ver música en directo, ver neste caso pois a estas corais e a unha escola no Templo da Veracruz, un templo pois magnífico, unha das nosas xoias arquitectónicas do Carballiño, e que tamén pois que fai que se chegue moitísima xente a mirala, a conocela, pero agardamos tamén que convidamos as veciñas e veciños que se acheguen a disfrutar deste gran festival que dende logo pois no que levan traballando moitísimo tempo. A Escola Gregoriana Lucienses de Lugo, a Coral Allegro de Vigo e o Coro de Cámara Música Viva participarán no festival este sábado ás 8:30 do serán no Templo da Veracruz do Carballiño. Para este festival imos contar con dúas corales foráneas, é dicir, de fora da provincia de Ourense. Son a Escola Gregoriana Lucensis, que de Lugo, que é o único coro da, digamos, da Federación Coral Galega que ten no seu repertorio o gregoriano. Foi fundado no ano 2009 por iniciativa de un gran amigo, José López Veiga, que foi ao meu tempo compañeiro da Xunta Directiva da Federación, falecido no ano 2018. Presenta un programa no que o canto gregoriano ten o maior protagonismo. Tamén contamos coa Coral Allegro de Vigo, fundada no ano 1996, con un gran currículum e donde nos presenta un programa no que incluye música cubana e contemporánea. E, por último, o propio Coro de Cámara Música Viva, que va a presentar un programa con varios estrenos de compositores de Noruega, Reino Unido e de España. No capítulo de agradecementos, queremos agradecer a parroquia, na persoa do seu párroco don Jorge, o Concello de Carballiño, a Diputación de Ourense, Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, Federación Coral Galega FECOGA e o propio Casino do Carballiño, por a cesión de súas instalacións para poder levar a cabo estes ensaios.